Estamos en Ponte de Lima outro ano máis, e este ano participando na exposición O Doce no Camiño de Santiago, no que se recolle, se fai unha mostra do que é a repostería, a tradición, que tamén é alimento do peregrino, forma parte da nosa cultura, do que é a repostería. Eu participo conxuntamente con outros pintores e artistas de Galicia e Portugal nestes anos. Atos nos que 4 de marzo é un día moi importante, xa vos contaré, pero é cando Ponte de Lima se constituíe como cidade. Eu neste traballo o único que fixo foi patear as pastelerías de Santiago. Unha das persoas que me axudou nese día, claro, máis entrado xa, é esta funcionaria, no? Do Concello. Aquí está o que se chama. Non sei, vereador, non sei. Vale, aquí é a Concellería de Concello. E nela, todo isto. Este foi un traballo conxunto, no que as cantelas, se así o pon, na que a miña compañeira Luz Alonso, pois me acompañou, porque era bastante creativa. E ademais, sempre axuda o facer estes traballos en compañía. E bueno, e arriba tamén, hai dúas mostras de dos escalóns de dos pisos con esta mostra. Vale, e eu vos deixo. Ala, gracias por aguantarme. Chao.